Dous detidos en Rianxo por un presunto delito de tráfico de drogas. Incautáronselles máis de 450 doses de cocaína e preto de 8.000 euros en metálico. Os dous prendidos xa foron postos á disposición do xulgado de instrucción número 2 de Padrón. Que tal, saúdos? Concentración do sector marisqueiro en Ribeira. Ducias de mariscadores participaron na protesta convocada pola Plataforma en Defensa da Ría da Arousa e Plademar Muros Noia. Denuncian o estado crítico en que se atopan as rías. Demandan á Xunta un plan de control de vertidos, así como medidas efectivas para a rexeneración dos bancos marisqueiros. Hoxe comezaron en Pontevedra as obras de reparación do Colexio de Barcelos. Os traballos van dirixidos a arranxar as instalacións que se viron afectadas polo desmonte da parcela colindante na Rúa do Rouco, nomeadamente o ximnasio do centro. A intervención vai ascender a 73.000 euros. O PP de Pontevedra volve reclamar a gratuidade do treito da AP9 que une o municipio pontevedrés con Curro, no concello de Barro. A formación recolle esta proposta nunha moción que levará ao pleno do vindeiro luns. Segundo Rafa Domínguez, a eliminación das peaxes neste punto melloraría a competitividade do polígono de Barro, facilitaría a conectividade entre Pontevedra e o Salnés e faría menos necesaria a variante de Alba. Vilagarcía quenta motores para a súa cidade de Libro. Hoxe avanzaron as datas e os autores que formarán parte desta cuarta edición. Vai ter lugar do 11 ao 18 de xuño. Entre os autores alienta a visita dos premios Planeta Lorenzo Silva e Javier Sierra ou de Ángel Martín, que repite. Tamén de novo un peso destacado para os autores galegos emerxentes, así como para os autores da cidade e a súa contorna, que terán tamén o seu espazo. A Ribadumia segue pouco a pouco dando a coñecer as actividades relacionadas coa Festa do Tinto. Hoxe presentaron a 7ª edición da Andaina Solidaria que terá lugar no domingo da festa, o día 2 de xuño. Os fondos que se recaden nesta actividade entregaránse á Asociación TDH Salnés. Con todo isto, comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A Garda Civil detivo a 2 persoas en Rianxo por un presunto delito de tráfico de drogas. Incautáronselle máis de 450 doses de cocaína e preto de 8.000 euros en metálico, tamén outros obxetos empregados para a manipulación destas sustancias. A Garda Civil detivo a 2 persoas en Rianxo como presuntas autoras dun delito de tráfico de drogas. Foi no marco da denominada Operación Finoca. Segundo informaron fontes do Instituto Armado, a investigación iniciouse en decembro pasado, a raíz das queixas de varios veciños sobre a existencia dun piso en pleno centro da vila, con actividade sospeitosa relacionada co tráfico e o consumo de sustancias estupefacientes. Tras a correspondente autorización xudicial, efectuouse un rexistro no domicilio, que deu como resultado a incautación de 473 doses de cocaína e preto de 8.000 euros en metálico, así como tamén varios teléfonos móviles, balanzas de precisión e outros obxetos empregados de forma habitual na manipulación das drogas. Segundo puideron constatar os propios axentes na narcovivenda, residía unha familia composta por 4 adultos e un neno pequeno. Os dous prendidos xa foron postos a disposición do xulgado de instrucción número 2 de Padrón. Dende a Garda Civil destacaron tamén a importancia da colaboración e a información facilitada polos veciños, vital á hora de poder facer fronte a este tipo de actividades delitivas. E a Garda Civil investiga un accidente acontecido este pasado sábado na autovía do Barbanza. Pasada a 1 da tarde, o 112 recibía varias chamadas alertando da presenza dunha persoa ferida tendida sobre a calzada. As primeiras hipóteses apuntan a que o home caeu ou puido ser arroxado dende unha das pontes da estrada, aínda que a víctima declarou que fora atropelado por un vehículo. Mentres a Garda Civil trata de esclarecer as circunstancias que rodearon este suceso, o home, un veciño da Pobra duns 30 anos, permanece ingresado na unidade de cuidados intensivos do Hospital Clínico de Santiago. Noticia de portada, a Plataforma en Defensa da Ría da Arousa e Plademar Muros Noia convocaron esta mañá unha concentración en Ribeira para denunciar o estado crítico en que se atopan as rías. Demandan á Xunta un plan de control de vertidos, así como medidas efectivas para a rexeneración dos bancos marisqueiros.
A persistente chuvia que caeu durante toda a mañá non disuadiu as dúcias de mariscadores que se concentraron ás portas da Delegación de Pesca en Ribeira para denunciar a crítica situación que viven ante a acusada mortalidade do marisco. Este ano é crítica xa en todos os sectores, en todas as rías, porque antes podía afectar ya unha ría máis ou menos tal, pero que este ano é todas as rías, estamos xa o que é como na UCI. O mar está como está feito un desastre, o marisco morreu debido ás chuvias provocadas nos meses de outubro e novembro do ano pasado, e a catástrofe generouse a partir de que non podemos traballar, esperando volver a traballar a partir do 20 de julio, pero co seguinte problema, que non temos cría, non temos futuro, porque non hai cotas para defender un salario digno, e vai ser un problema que se vai estender hasta 2025. Ao das anos aquí, de feito, os expertos din que desde o 15 de outubro ao 1 de maio había máis de 50 anos que non chovía tanto. O mes de febreiro foi espectacular. Iso é a verdade do que realmente pasou. Ahora, como se gestiona ahora iso tal, é como estamos aquí. Porque estamos en casa, sin cobrar nada, tal, a ver que pasamos. Eu agora me vou para 59 anos, e onde vou agora eu? E a jubilación ainda queda, ainda faltan 3 ou 4 anos. Demandan medidas estruturais que pasarían por un plan de control de vertidos e outro de rexeneración dos bancos marisqueiros, así como medidas de carácter socioeconómico para paliar a ausencia de ingresos dos mariscadores. As medidas estruturais cales serían? Pois serían, lóxicamente, abordar o tema da contaminación polos vertidos. Exiximos que as medidas sexan maiores para evitar o impacto desa contaminación. E exiximos tamén un plan de rexeneración claro e serio dos bancos marisqueiros, donde podan as mariscadoras e mariscadores facer o seu traballo de rexeneración, porque elas e eles son os que mellor coñecen os bancos, da man das cofradías, con planes específicos de rexeneración, e que eses traballos de rexeneración sexan costeados pola Consellería do Mar, pagándolle ás mariscadoras e mariscadores ata o salario mínimo interprofesional e que o Estado asuma o custe da Seguridade Social. Tras a protesta, os convocantes entregaron un escrito na Delegación de Pesca asinado por numerosos representantes do sector, exixindo á Consellería do Mar que asuma as súas competencias para poñer fin á crise do marisqueo que vive toda Galicia. Bueno, ademais de representantes políticos de toda a comarca do Barbanza, tamén se sumou a esta concentración a eurodeputada e candidata ás eleccións europeas polo BNG, Ana Miranda. Dende alí volveu demandar á Xunta que cumpra coas súas competencias en materia pesqueira, xestionando un plan de recuperación que contemple a aposta por criadeiros propios de semente e axudas directas ao sector para paliar as perdas. A denunciar a ausencia e incompetencia do Partido Popular, do goberno do señor Rueda e antes do goberno do señor Feijóo en deixar tiradas as mariscadoras e os mariscadores. Aquí había axudas europeas que podían ter sido utilizadas en tempos de crise e de morte dos bivalvos, que podían ter sido utilizadas e que se deixaron para outros fins ou non se gastaron. E iso é algo que nos levamos a Bruxelas pedindo ademais que eses seguros puderan ser utilizados para apoiar as mariscadoras que están pasando un momento dificilísimo, ¿no? As mariscadoras e os mariscadores. Pero ademais hai un problema de fondo. O Partido Popular botalle a culpa a Choiva. Hoxe que está chovendo, ademais vémolo, botalle a culpa a Choiva, aos encoros, ao baleirado dos encoros, pero o BNG xa leva moitos anos denunciando que hai que ter unha previsión para ese baleirado dos encoros. Despois está o tema das catcheries, que non cumpliron o que sería a cría e apostar pola semente e apostar pola semente que se faga aquí neste país e non favorecer esas importacións que están vindo fundamentalmente de Italia e de Portugal. Hoxe comezaron en Pontevedra as obras de reparación do Colexio de Barcelos. Os traballos van dirixidos a arranxar as instalacións que se viron afectadas polo desmonte da parcela colindante na Rúa do Rouco, nomeadamente o ximnasio do centro. As obras serán asumidas pola mesma constructora que está a facer ese edificio próximo. Segundo o proxecto elaborado polo Concello, a intervención ascenderá aos 73.000 euros que paga íntegramente a empresa. O goberno local xa avisou tanto a Consellería de Educación como a dirección do centro
do inicio das obras. Recordemos que os danos nas instalacións do colexio foron localizados no mes de novembro. Ante esta situación, o Concello ordeou a paralización da obra, a consolidación das estructuras do desmonte da parcela da Rúa do Rouco e contratou unha diagnose en decembro do ano pasado sobre a situación do centro. A intervención comezará por elevar, asegurar e afianzar a cimentación do pabillón. Despois, realizaranse diferentes obras en función das necesidades. A intención é que o centro poida funcionar con normalidade no curso 24-25. O PP de Pontevedra volve reclamar a gratuidade do treito da AP9 que une o municipio pontevedrés con Curro, no concello de Barro. A formación recolle esta proposta nunha moción que levará ao pleno vindeiro luns. Segundo Rafa Domínguez, a eliminación das peaxes neste punto melloraría a competitividade do polígono de Barro, facilitaría a conectividade entre Pontevedra e o Salnés e faría menos necesaria a variante de Alba. O Partido Popular de Pontevedra buscará unha fronte común no vindeiro pleno da corporación para insistir nunha bella demanda, a gratuidade do treito da AP9 entre a cidade pontevedresa e Curro, no concello de Barro. Para el Partido Popular de Pontevedra debo decir que esto es una obsesión, la eliminación de este peaje, porque creemos que tendría un muy fuerte y positivo impacto económico, no solo en nuestra ciudad y en nuestro entorno, sino en todo el área del Salnés. Segundo Domínguez, o polígono de Barro sería un dos grandes beneficiados, incrementando a súa competitividade. A medida contribuiría tamén a reducir o tráfico pesado da PO 531, a estrada de Vilagarcía, facendo menos necesaria, dixo, a variante de Alba. Nuestra idea es siempre la de tender puentes, la de mejorar la conectividad entre el Salnés y Pontevedra, y entendemos que esta es una de las fórmulas realizable, posible, y desde luego desde el Partido Popular estamos de acuerdo en que se produzca un abolimiento, que se produzca una reducción a cero del precio de la autopista entre Pontevedra y Barro, y así lo vamos a trasladar al Pleno de Pontevedra y esperemos contar con el apoyo del BNG y del Partido Socialista. Domínguez buscará tamén o apoio das asociacións empresariais. A súa intención é manter reunións con elas nos vindeiros días. E aínda da política, o BNG insta a Xunta a desenvolver o Parque Empresarial do Barbanza entre a Pobra e Ribeira. O proxecto, aprobado xa no 2011, suporía a creación de 600.000 metros cadrados de chan industrial para dar servizo a toda a comarca. Ante a falla de chan industrial no Barbanza, esgotado xa nos 4 concellos, o BNG presentou iniciativas no Parlamento demandando a Xunta que retome o proxecto do Parque Empresarial do Barbanza para evitar a fuga de empresas cara a outras bisbarras. É certo que a carencia de chan industrial está supoñendo a fuga de empresas das nosos concellos a outras comarcas e incluso fora do país e, por tanto, son postos de traballo que non se xeran nas nosas localidades. Dende o Concello de Ribeira levamos moito tempo traballando en xerar ese chan industrial necesario onde poder asentar as empresas e tamén darlle posibilidade de que amplíen as que xa temos instalados no noso municipio. Lembran dende o BNG que este proxecto, iniciado en 2011, segue vixente, posto que foi incluído no Plan Sectorial de Parques Empresariais de Galicia, aprobado pola Xunta en 2014. O Parque Empresarial da Barbanza, a construir entre os concellos de Ribeira e a Pobra do Caramiñal, sigue absolutamente vixente dentro do Plan Sectorial de Áreas Empresariais de Galiza, aprobado pola Xunta de Galiza no ano 2014. Polo tanto, é unha posibilidade que a Xunta ten de primeira man. Só ten que desenvolvelo. E digo só entre comillas, non? Porque somos conscientes de que desenvolver o chan industrial pois require de moita planificación e require de moitos estudios e require tamén pois de dotación orzamentaria. Pero ben, ese chan está delimitado aí. Tanto está delimitado e incluído nese plan sectorial de parques empresariais de Galiza que a día de hoxe ese chan xa é urbano. Os veciños están pagando o recibo da súa contribución como chan urbano, non como chan forestal. Os máis de 600.000 metros cadrados de superficie industrial previstos darían servizo aos 4 concellos, que na actualidade están inmersos na ampliación dos actuais polígonos, que xa non dispoñen de chan para satisfacer a demanda das empresas da comarca. Cambiamos de asunto, imos agora ata Outes, éxito absoluto da primeira xornada de voluntariado ambiental de eliminación de arborado de especies exóticas invasoras no río Otins, organizada onte domingo como parte do proxecto Renatur Outes. Na actuación eliminouse un grande exemplar de acacia negra de case 3 toneladas coa participación de máis dunha quincena de voluntarios. Os traballos, que xa comezaron en días previos abatendo as árbores de maior porte, incluíron a elaboración de cadeiras a partir dos toros con destino ao
patio do colexio plurilingüe de Outes, deseñado polos propios nenos. As actividades continuarán nos próximos meses para eliminar a totalidade de exemplares de mimosa e eucalipto das marxes do río Tins, contribuindo así a renaturalizar este espazo natural de gran valor. A acción complementase coas realizadas no pasado inverno, coas que se plantaron case 300 árbores e máis dun cento de arbustos na zona de Ribeira. O Día de Colón regresou con forza ao calendario festeiro do Concello de Poi. Ampliamos despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Pontevedra celebrará o Día das Letras Galegas cunha festa da lingua. Os días 17 e 18 deste mes, o Centro Social A Pedreira, en colaboración co Concello, ten preparadas numerosas actividades para reivindicar o compromiso coa transmisión e cuidado da lingua. Este ano poñen especial atención nas novas xeracións con propostas dirixidas para todos os públicos. A Asociación Cultural A Pedreira enchera Pontevedra de actividade co gallo do Día das Letras Galegas. O venres 17 e o sábado 18 celebrarase na cidade a Festa da Lingua. Día tras día, os 365 días do ano, en transmitir a lingua, en coidala, en defendela. E neste ano queremos poñer a atención, máis se cabe se nunca, nas novas xeracións, e no esforzo que como sociedade temos que facer para que a lingua continúe a transmitirse e leve a mil primaveiras máis para a nosa lingua. O propio venres ás 8:30 da tarde, unha ruada dende a Praza da Peregrina será encargada de dar o tiro de saída á programación. De seguido, na Praza da Pedreira celebraránse os concertos dos Bacalouras e de Catuxa Salón. O 17 de maio, que é o Día das Letras Galegas, queremos facer unha celebración lúdica, un día de pasalo ben e ademais de pasalo ben celebrando o noso idioma. O sábado o epicentro da festa será a Rúa Serra. Haberá xogos populares e actividades como libros viaxeiros. Que é unha actividade ben bonita en que liberamos libros polas rúas de Pontevedra e facemos que estes viaxen, cada quen que os recolle pode entrar nunha páxina web na que vai ir vendo pois por onde viaxou ese libro e pode despois de lelo soltalo noutra rúa, noutra cidade e así facemos que os libros se compartan e viaxen polo mundo adiante. Ás 12 do mediodía actuará o payaso Peter Punk, seguirá a foliada da banda de gaitas Foula e o xantar popular cun prezo de 15 euros pros adultos. Os organizadores agardan superar o centenar de comensais, ou igual que o ano pasado. E a Asociación Cultural Barbantia e o Concello de Boiro volven colaborar xuntos na organización da Romaría das Letras que se vai celebrar este venres 17 de maio no Pazo de Goiáns. Concertos, recitais, obradoiros, presentacións de libros ou exposicións compoñen o groso da programación prevista para toda a xornada festiva. A Romaría das Letras, que alcanza este ano a súa 13ª edición, consolídase xa como un referente comarcal na celebración do Día das Letras Galegas. Baixo organización conxunta e colaborativa da Asociación Cultural Barbantia e o Concello, a cita terá lugar este venres no Pazo de Goiáns. O programa para ese día será do máis diverso, con música e baile tradicional, roteiros, obradoiros e presentacións literarias, pero tamén moito máis. Queremos que Goiáns sea un espazo que inspire novas creacións culturais, novas cousas que poden xurdir a partir de agora, ademais de poder exhibir tanto música, vamos a ter a Lana e os Melidaos este ano, como teatro, unha vez máis o Teatro Eiriños, como outras artes, un espacio de exhibición sí, pero un espacio de creación tamén, para que a partir de agora Goián siga producindo cultura, siga producindo elementos culturais que nos caractericen. Entre as actividades que imos a ter de presentación literarias, pois vai a ser a presentación dun libro escrito por tres escritoras galegas tamén, recoñecidas, que son Beatriz Maceda, Laura Suárez e Eli Ríos, e nos van a presentar Alma de violino. Este libro que nos vai a chegar a figura e a traxectoria literaria de Luisa Villalta. Tamén vai a estar connosco Esther Carro Deguas, que nos vai a presentar o seu libro Iribarne. Dende o Concello destacaron a importancia desta cita, animando a participar na Romaría, acudindo tamén caracterizados con algún elemento de roupa tradicional galega. Pero é un día de familia,
de estar ca familia disfrutando aquí no Pazo de Goiáns de todas as actividades culturais. Por eso animo a xente que acuda, que pode comer aquí, que vamos a habilitar un espacio para toda aquela xente que é aquí onde está o Palomar, para que toda aquela xente que queira traer a comida e comer aquí, en familia, que tamén vai haber postos de comida, pero ademais o que máis me gustaría que este ano que a xente intentara participar no que é na vestimenta tradicional. E Vilagarcía quenta motores para a súa cidade de libro. Hoxe avanzaron as datas e os autores que formarán parte desta cuarta edición. Vai ter lugar do 11 ao 18 de xuño. Entre os autores salienta a visita dos Premio Planeta Lorenzo Silva e Javier Sierra ou de Ángel Martín, que repite. Tamén, de novo, un peso destacado para os autores galegos emerxentes, así como para os autores da cidade e a súa contorna, que terán tamén o seu oco. A primeira incógnita que hai que despexar é as datas, por suposto, e as datas van a ser o martes 11 de xuño ao domingo 16 de xuño. O alcalde foi o encargado de despexar as primeiras incógnitas da que será a cuarta edición de Vilagarcía, Cidade do Libro. Coas datas xa marcadas no calendario, a seguinte resposta que buscamos é saber quen nos acompañará este ano. Máis de 25 escritores e escritoras mezclando, dende logo, do panorama máis emerxente, pasando aos autores máis consolidados e, por suposto, con un protagonismo indiscutible de autores galegos. Autores locais, pero tamén tendo unha presencia moi importante pois a literatura galega e os autores galegos. Entre os autores galegos de referencia que se achegarán a Vilagarcía, Manuel Javois, Manuel Loureiro ou Pedro Feijó. Os escritores emerxentes terán tamén o seu espazo, como é o caso da Vilagarcía Afatorrado, tamén Lúa Mosquetera ou o Premio Nacional de Poesía Ismael Ramos. Tamén, por suposto, un espazo destacado para os autores de proximidade. Anán Abdabalá, co que tiven outra oportunidade outro día este venres de presentar o seu novo libro adicado, dende logo, pois o que está sucedendo a historia de Palestina. Monse Fajardo, Pedro Feijó, Alfonso Armada, Antón Castromil, profesor da Universidade Complutense, tamén pois ten raíces, por suposto, na nosa cidade, Xavier Alcalá ou Noemí Trujillo. O programa complétase con nomes destacados do panorama español como dous Premios Planeta, Lorenzo Silva e Javier Sierra ou Ángel Martín, que repite. Todo nun formato diferente e próximo que permite aos lectores un contacto máis directo cos escritores. A oportunidade dos aficionados á literatura de poder estar un tempo non limitado a eses 30 segundos que supoñen en moitas ocasións unha simple sinatura dun libro, senón que en este evento pois se realizan charlas que propician que os aqueles seguidores dos diferentes autores poidan estar un rato escoitando os seus autores favoritos. O detalle do programa e os distintos horarios de cada unha das visitas darase a coñecer en breve. O tempo acompañou este domingo na Romaría da Música de Ribadumia. A cita acadou este ano a súa cuarta edición, reunindo na carballeira da localidade diferentes agrupacións musicais da zona. Entre elas, por suposto, a Banda Municipal de Ribadumia que organiza este evento. Polo escenario foron pasando ao longo da xornada grupos como Xironsa, Os Firrás, a Banda Unión Musical de Tenorio, a Tropa Musical e o dúo Los Dinámicos. Todo nun ambiente festivo e familiar, con postos de gastronomía, con polvo, callos e empanada. Tamén propostas para a rapazada como hinchables ou obradoiros de maquillaxe. A Romaría da Música conta tamén coa colaboración do Concello de Ribadumia. Por orden das súas majestades, os nosos reyes e señores, faise saber que para a perpetua gloria de Cristóbal Colón, veciño de Porto Santo, almirante da mar Océana, virrei das terras conquistadas, autorízase a festa na Vila Mariñeira. Estades todos obligados a participar para a honra do veciño que cambiou o rumbo da historia. Así comezaba de xeito oficial a 10ª edición do Día de Colón, co pregón a cargo de José Ramón Pedras, máis coñecido como PTT, con barro botaba a mirada ao pasado.
era un compromiso que tiñamos xa deste novo goberno, que era recuperar pois unha festa tan emblemática en todo o concello e tan participativa na parroquia de Combarro. Os organizadores non escatimaron en detalles. Co epicentro na Praza da Chousa, as rúas da Vila Mariñeira enchéronse de actividades e ambientación, mercado medieval, comidas, animación e mesmo a chegada dunha recreación da nao Santa María, capitaneada, como non podía ser de outro xeito, por Cristóbal Colón. Agradecer a participación dos veciños, decir, o que a involucración é total, decir, todas as casas están decoradas, con bandeiras, con decoración, a hostelería tamén pois fixo a súa aportación cos seus camareiros, en este caso vestidos de época, con decorados nos seus bares, e para nós o máis importante desta festa é iso, é dicir, que sexa participativa, é dicir, que sexan os propios veciños os que participen, os que decoren. A festa desenvolveuse durante as xornadas do venres e o sábado e houbo tempo para todo. Houbo bailes, teatro, actuacións musicais, xustas do medievo e obradoiros. Tamén a conferencia A clave e a pegada de Colón, a cargo de Carlos de Vilanova e Ángel Carracelas. Unha programación ampla que atraeu a milleiros de persoas a Combarro. Conseguir, pois vai a ser un desarrollo socioeconómico do noso concello. Me decían ainda hoxe os establecementos de Leiros que van a colgar o cartel de completo. Estamos falando do mes de maio, que era tamén algo dos nosos objetivos, de facer eventos fora da época alta, en este caso do Brán, de traer eventos que encheran de xente o noso concello. Todo un pobo entregado a esta festa e disposto a reivindicar a figura dun dos seus veciños máis ilustres. Que tamén sirva para defender esa teoría do Colón galego, do Colón de Pontevedra, do Colón de Porto Santo, do Colón de Poio. O tempo acompañou este domingo na Romaría da Música de Ribadumia. A cita acadou este ano a súa cuarta edición, reunindo na carballeira da localidade diferentes agrupacións musicais da zona. Entre elas, por suposto, a Banda Municipal de Ribadumia, que organiza este evento. Polo escenario foron pasando ao longo da xornada grupos como Xironsa, Os Firrás, a Banda Unión Musical de Tenorio, a Tropa Musical e o dúo Los Dinámicos. Todo nun ambiente festivo e familiar, con postos de gastronomía, con polvo, callos e empanada. Tamén propostas para a rapazada como hinchables ou obradoiros de maquillaxe. A Romaría da Música conta tamén coa colaboración do Concello de Ribadumia. Pois seguimos en Ribadumia porque o Concello segue pouco a pouco dando a coñecer as actividades relacionadas coa Festa do Tinto. Hoxe presentaron a 7ª edición da Andaina Solidaria que ten lugar no domingo da festa, o día 2 de xuño. Os fondos que se recaden nesta actividade vanse entregar á Asociación TDH Salnés. Dende hai 7 anos, a Festa do Tinto do Salnés é sinónimo tamén de solidariedade a través dunha andaina. Nesta 51ª edición, a cita será o domingo 2 de xuño, percorrendo algúns dos puntos máis hermosos de Ribadumia pola variante espiritual. Fai 7 anos xa que empezamos precisamente unha andaina solidaria en cada unha das festas do viño tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas. Este ano, co obxectivo, sobre todo, de sensibilizarnos pois con este tipo de entidades que, bueno, pois que precisan da sociedade para, bueno, pois para ter presencia e ao mesmo tempo para axudar. Este ano a andaina é a favor da Asociación TDH Salnés. Cada persoa que se inscriba na actividade poderá aportar para a causa a cantidade que considere. Do que se trata, explicou o alcalde, é de que cada persoa, dentro das súas posibilidades, contribúa a que esta asociación siga desenvolvendo o seu importante labor. A inscripción é voluntaria, cada un dos veciños ou cada un dos existentes aporta o que considere. Estamos aquí para unha causa que, bueno, pues, que esperemos que sexa un éxito, que se recaude moito e que a asociación TDH, pues, de alguma maneira, pues, teña un pouco máis de posibilidades de poder facer un traballo precisamente de axuda ás persoas, familias que o necesitan. Dende TDH Salnés agradecen o xesto por parte do Concello e da comisión que organiza a Festa do Tinto. Explican que o seu traballo require dun gran esforzo económico para dar resposta dun xeito axeitado a todas as persoas que petan na porta do colectivo. Animan a participar na andaina gozando do percorrido o tempo que se apoia unha boa causa. Agradecer moitísimo o Concello de Ribadumia, sempre estivo moi aberto a asociación e sempre para todo o que necesitábamos sempre estivo aí. E agradecer a Comisión de Festas e convidar a todo o mundo a vir, todas as persoas que desexen apoiarnos, é voluntario, domingo 2 de xuño. A partir das 9:30 va a estar a asociación
atenderemos ás persoas que queran informarse, pero sobre todo a andar, que é o máis importante. A ruta partirá ás 10 da mañá da Rotonda dos Castaños. A escritora Eva Mejuto fará este ano de madriña desta iniciativa. Pois andaina en Ribadumia o día 2 de xuño e este domingo vai ter lugar entre o Concello do Grove de Sanxenxo a media maratón Entre Rías. O prazo de inscripción aínda está aberto, roldando polo de agora xa os 1000 participantes. Ese mesmo día haberá tamén unha proba alternativa de 10K con saída dende a Ermida da Lanzada. Na organización amósanse xa máis que satisfeitos coa primeira edición desta proba, na que se van repartir 3.000 euros en premios. Por sale do Grove, vai acabar en Sanxenxo, no Porto de Sanxenxo. A maiores temos unha 10K, é dicir, sobre todo para a xente que está menos preparada e que sobre todo igual lle poida enganchar de cara ao futuro, pois poidan facer a media maratón. Nós personalmente estamos sorprendidos porque realmente a aceptación que tivo este ano pois foi brutal, porque estamos agora mesmo cerca de 1000 participantes que vai ter a proba. Cando dúas administracións se entenden e poñen en valor cousas importantes como é enseñar a outros lugares fora de Galicia a beleza que ten toda esta nosa costa, toda esta magnífica rías, por eso se chama Entre Rías, posto que temos dúas rías, a de Pontevedra e a da Arousa. Pois nada, o que se trata de facer temas importantes. Para nós é moi importante colaborar porque, como ben decía Telmo, alcalde de Sanxenxo, este é un proxecto deportivo pero que se vincula tamén ao atractivo turístico que esta zona e este espacio xeográfico establecen, e as potencialidades a través do deporte poder atraer tamén as xentes que se veñan a esta zona e que coñezan, disfrutan desde logo desta xeografía. Este domingo creo que vai ser un día importante para o Grove e para Sanxenxo. E rematamos o informativo de hoxe falándolles do concerto ofrecido este sábado pola banda da Escola de Música de Rianxo co gallo do seu 21 aniversario. A actuación de algo máis dunha hora de duración desenvolveuse no Campo da Riba con gran presenza de público. O director da banda, Rafael Collazo, deseñou un variado repertorio con mestura de pezas clásicas con outras máis modernas, como a versión que interpretaron para a ocasión da festa pagana de Mago de Oz. Así, dende Rianxo, poñemos hoxe o punto final ás novas do día.